Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Días, bueno, benvidos unha vez máis a Sempre en Galicia este domingo 21 de maio, mes das letras galegas, mes do libro. Aquí estamos, dende o 3 de setembro, como di Meilán, de 1950, aquel lonxano 3 de setembro, traendo sempre novas, música, poesía e entrevistas con xente da nosa terra, e sementando tamén a nosa fala por toda América. O tempo en Montevideo está fresco, temos 12 grados de temperatura e, bueno, non dá chegado, de momento non chega a choiva, esperamos que non se faga reclamar. Empezamos, como sempre, con música da boa. O noso idioma non cantaría se as palabras non fosen sentidas, non fosen froito dunha emoción. O Día das Letras Galegas chegou puntual como o cuco, como un paxaro anunciador dun tempo asolado e froiteiro, como unha primaveira de Cunqueiro, co seu arrecendo mazáns. A vocación é de multiplicarse por miles os ecos, escoitando o feitizo das cantigas medievais ou das fontes fartas por un abril de augas fecundas en Galicia. Entre a melodía compasada do vento leve, nada atempestado, brisa anunciadora dunha inovación dos leixendarios piñeiros numerosos de Pondal. Ese mesmo son que nos uniron unha única letra, voz reivindicativa e plural. Dá gusto saber, amigos, que as institucións en Uruguai cumpriron co seu deber de fillos de Galicia. Seguimos sendo nós. Xuntos temos que ser quen de conformar tempos globais, confusos de perigros e de oportunidades. Hai que tornar a volver a unirse baixo a legitimidade da cultura, da que nos define,
conquista que nos vincula baixo un xeito único de estar e de sentir por riba das diferencias, dos matices ou das ideoloxías. Esta vez foi en torno a alguén moi especial, a don Francisco Fernández del Riego. Porque, inda que estemos lonxe, seguimos na mesma terra. Nai a señora de Ramón Cabanillas, sobre o mar de Manuel Antonio, recoñecemos o valor de María Pita, nas vaguas sementeiras de Rosalía, no feminismo e modernidade anticipada de Concepción Arenal, na figura senlleira de Emilia Pardo Bazán, na vanguarda de Maruja Mayo, na visión universal de Sofía Casanova, no decir ferido de amor das misivas de María Casares a Albert Camus, no homenaxe a Isabel Zendal, nos debuxos e referencias ou o pasar de Castelao na firmeza de Curros, Pimentel, Iglesias Alvariño, Eduardo Blanco Amor ou na de Carlos Casares, pero tamén no herdado dos nosos pais e avós. Galicia é isto e moito máis. Somos unha curiosidade latente que dende un fisterre los transatlántico ilumina o mundo e recibe a luz secular dos navegantes, dos camiñantes, dos peregrinos, dos povos antigos, dos que fixeron escala obrigada na terra do apóstol. Somos un mundo máxico que coñece máis de 100 nomes para a chuvia. Galicia é un pobo sabio, rico, fermoso, que reclama a curiosidade dos demais, que sabe conjugar os ventos e nomear a vida das emocións. Somos dunha terra concreta que fixo que os seus fillos poidesen estendela polo mundo, non sempre por motivos alegres nin de conquista, pero sí cunha referencia xeográfica a de voltar os ollos, as emocións, os pés ou a nostalgia somente. Na meta dos milleiros camiños de Santiago, neste Finisterra lonxado onde vivimos, sabemos que existe unha palabra que nos vincula por sangue e por sentimento, unha palabra meiga, máxica, definitiva. Esa palabra é Galicia, que era a preferida de don Paco del Riego, un home de Lourenzá, ese pobo entre montañas que trouxo a Uruguai a sangre de Juana de Ibarburú, unha sorte de sortilexo que nos fai seguir a confiar no futuro, mailo entendemento e renovados metas para o galeguismo. As letras farán os nosos días, non o dudedes. Lingua de escravos esquenceran os patrios acentos. Suidosos e brandos, os propios acentos liberan vergonza e cautivos falaran palabra de servos e deixaran os doces acentos xocundos por extrañas palabras de servo. Ignaros escuro, canalla frixida, escura miseria, os propios tomaran por xente estranxeira. Espantada escoitara dos fillos a plática serva.
escravos esqueceran os patios acentos. Suidosos e brandos, desmaia afixida, escura miseria, os propios do mara por xente estranxeira. Espantada escoitara dos fillos a plática El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561, esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, estamos no Ecuador das eleccións municipais en Galicia. Estamos no mes en que todos os partidos prometen cousas. Estamos 8 días do domingo 28 de maio. Sin embargo, según as enquisas, se mañán mismo foran as eleccións, o 40% dos galegos aínda non decidiron o seu voto ou non queren dicilo. Xosé Antonio Andrade Figueiras, abogado, escritor, comunicador social e aspirante tamén á alcaldía de Coristanco, está hoxe en Sempre en Galicia para Uruguai, para Argentina e para América, para comentarnos algo sobre as eleccións en Galicia. Antonio, moi bons días desde Montevideo e boas tardes en Galicia. Como está o tempo en Seabia? Moi bo día, diáspora galega. Pois en Seabia está un azul, un ceo entre azul e branco, que é algo que xa define de por sí un país cunha temperatura en torno a 14-15 graus, un vento mareiro que diría Ramón Cabanillas, agradable a pesar de todo iso. A ver, Antonio, bótame unha man. Que din as enquisas nas grandes cidades galegas? Porque parece ser que hai unha teima entre Lugo e Ourense tremenda, pero tamén en Santiago, non? Sí, tamén en Santiago, efectivamente. Parece que, digamos, nestas eleccións municipais a marxe de sorpresa vai ser maior que en outras anteriores, non? Eu supoño que as municipais siguen revestindo esa singularidade de que o que realmente importa é a persoa que encabeza, o perfil de cada quen, e na medida en que se consolidan pois determinados liderados personais, deberan de consolidarse tamén resultados anteriores, pero logo na práctica non sempre é así, hai sempre sorpresas e nesta ocasión probablemente haxa máis das que pensamos. En fin, non deixa de ser un dos atractivos tamén do proceso democrático, non? De que ata a última hora a xente non é que non saiba
eu creo que é que non se pronuncia, non? Porque somos todos moi reservados e por si acaso decimos unha cousa e probablemente acabamos incluso facendo outra distinta. Claro. Antonio, pero hai dous concellos prácticamente que se dan por inmovibles, non? Que sería Abel Caballero en Vigo e o noso querido Fernández Lores en Pontevedra. Sí, parece que son dous concellos, aí vais a repetir o éxito de Caballero e de Lores, son dous perfis personais tamén, a verdad que moi definidos, moi carismáticos, e fan ademais en cada caso unha política que ten os seus propios seareiros que cada vez van a máis, inda que entre eles hai un abismo ideolóxico entre Caballero e Lores, pero sí, eu creo que aí sí que non vai haber sorpresas. Pode medrar un pouco ou quedar algo por debaixo das porcentaxes das eleccións anteriores, pero creo que aí non vai haber sorpresa. Sí que pode habela, quizáis na Coruña, preséntase polo Partido Popular Lorenzo, por certo que foi, é compañeiro meu de profesión, xa se presentou en dúas ocasións anteriores, é unha persona afable, con bastante boa prensa, pero que non acadaría unha maioría, quer dicirse que se hai unha posibilidade de entente entre as forzas de esquerda, repetiríase un goberno do PSOE. A prensa de hoxe, Antonio, a prensa galega de hoxe, di que parece que o Bloque con Luís Seara está subindo en Ourense, que será toda unha sorpresa, e que Lugo, o PSOE, pode repetir, se llo permite o Bloque Nacionalista Galego. Pode ser así? Bueno, pode ser así. O BNG, evidentemente, non pode deixar de lado a posibilidade de gobernos bipartitos con quen máis se aproxime ao seu programa e, visto un pouco o abano de siglas que concurren, obviamente, porque que quen está de alguna maneira máis próximo pola banda esquerda é o PSOE, e, polo tanto, claro que sí, claro que esa é unha posibilidade. Logo que chegue a fraguar, a consolidar ou non é outra cousa. A veces tamén pesan moito os intereses personais e, eso a veces dificulta, pero, desde logo, desde o BNG, supoño que o que interesa é acadar gobernos próximos a unha esquerda progresista, ainda que haxa que sacrificar moitas veces algún dos postulados, na medida en que facilite un goberno, un goberno estable, un goberno de progreso, creo que debe de esgotarse toda a posibilidad por esa banda. Claro. Pode ser, Antonio, que se este esgotando o mito ese de que o votante galego é un votante de dereitas? Bueno, históricamente parece que así é dicir, non hai máis que remitirse aos resultados, parece que o por definición conservador. O que pasa é que a veces interpretamos mal o de conservador. É dicir, o galego ao galego interese de conservar determinados valores que conforman a súa propia personalidade como pobo, pero moitas veces non é precisamente a dereita a que fomenta a conservación deses valores. Eu creo que sempre se presta a equívoco ese término do de conservador. Eu recordo que Isaac Díaz Pardo definíase constantemente como un conservador libertario e evidentemente non era un home que estuvera posicionado no mundo das dereitas, non? Claro. Entón, conservar os valores é fundamental, pero o certo é que moitas veces que nos defende mellor, como valores de país, de entidade poboacional, é máis ben a esquerda, E que pasa nos concellos máis cativos? Isto falo de concellos, por exemplo, o de Coristanco, pobiños así pequenos de Galicia. Bueno, pois é máis posible que se den cambios nos concellos moi habitados, de moita poboación, que os que adoitan darse nos concellos pequenos donde
bueno, a xente coñecémonos todos, ¿no? Claro. Entón valórase moitísimo A persona, non? a persoa de quen encabeza unha lista, pero tamén é certo que a práctica ven demostrando que o que acada a condición de alcalde ou alcaldesa unha vez que chega, é como se logo nas seguintes eleccións houbera unha forza especial, singular, que tenda a consolidar a quen xa está. É dicir, o galego, non sei se por sorte ou por desgracia, moitas veces por desgracia, non é moi amigo dos cambios, incluso cando o cambio supuxera ou podría supoñer perfectamente un cambio para mellor. Desgraciadamente, acollémonos a aquelo de que, bueno, pois que mellor o malo coñecido que houve por coñecer. E iso limita moito, iso Claro. impídenos dar entrada a xente nova, máis que eu digo moitas veces que máis que un cambio de persoas, a veces o que cumple é acadar un cambio de gobernanza, un cambio de actitude que entusiasme a xente, que a faga partícipe e, en definitiva, bueno, pois que quen resulte electo alcalde ou alcaldesa saiba que, ademais de ter os votos que o van a encumbrar como tal alcalde, vai ter durante os 4 anos de goberno un apoio moral, é dicir, que a xente se vai a sentir identificada co que desde a corporación se faga, porque se non se logra esa conxunción de vontades, de intereses, de ilusión, bueno, pois as cousas non adoitan ir ben, empeza a haber seguida descontentos, bueno, puntos de vista diverxentes, logo aparecen mocións de censura que case sempre son indesexables porque xeneran ocos de poder, en fin, estabilidade por encima de todo, non, diría eu. Hai moita abstención, Antonio, ou moita desilusión entre os votantes? Parece que sí. Aquí manexamos en Galicia porcentaxes de abstención que a veces poden acadar ata un 60%. Non sei que vai a pasar exactamente nestas, pero eu tamén entendo, é dicir, tamén entendo a xente que este desencantada, porque en xeral, inda que hai excepcións sempre moi honrosas, a clase política é tremendamente aburrida, carente de imaginación, decimos ou din case sempre as mesmas cousas que por xenéricas non acaban calando, porque non se concretan casi nunca en algo que a xente poida comprender sin grandes esforzos de reflexión. E, bueno, e logo na práctica pois tamén hai xente que predica unha cousa e na práctica fai outra ben distinta. Claro. Eso xenera desencanto e, en definitiva, moita xente acaba por quedarse na casa en lugar de acudir ao centro de votación. Eu espero que non sexa así e que por unha vez a participación sexa a protagonista, porque se non participamos é que tampouco logo podemos botarlle a culpa a ninguén. É dicir, en parte debemos asumila ou deben asumir aqueles que adopten unha postura pasiva de decir, bueno, tanto me ten. Non, oye, que o que pase na tua vida, no teu entorno, depende en boa medida das persoas que elixas para que te representen. E ti personalmente, Antonio, que te postulas por o Bloque Nacionalista Galego, estás esperanzado ou ilusionado ou que? Como estás? Sí, eu estou esperanzado sempre. Eu son como o Cándido de Voltaire, non? É dicir, ata a situación máis adversa busco o lado positivo. Eu estou esperanzado. O BNG non tiña máis que un solo concelleiro aquí en Coristanco, que neste caso represento eu, pero, bueno, desapareceron algunhas das siglas que había na campaña anterior, desapareceron 4, eran 8 formacións e agora quedamos os 4 restantes, non? Entón, hai unha gran incógnita que vai a pasar co voto de casi 1.600 votantes, nun concello que non ten máis que 5.600 precisamente. Entón, eu creo que nos movemos nun abano de posibilidades
amplio, non? Que permite pensar, bueno, pois que o mismo hai unha deriva hacia a dereita, como pode haberla perfectamente, porque nós creo que trasladamos unha mensaxe entusiasmante en favor de unha esquerda, mesmo dunha esquerda nacionalista. Por lo tanto, eu son optimista e serei no día seguinte das eleccións, ainda que os resultados non sexan esperados, porque a política é unha carreira de fondo, non? Hai que ir moi a modo, persuadindo a xente día a día, con feitos e con actitudes bueno, pois que non sean vergonzantes. Xosé Antonio Andrade Figueiras, abogado, escritor, amigo de Sempre en Galicia, comunicador social e aspirante á alcaldía de Coristanco. Desexámosche desde Sempre en Galicia toda a sorte do mundo e aquí conta con uns amigos. Despois das eleccións posiblemente volvamos a charlar contigo a ver eses resultados tan esperados para ti. Moitísimas gracias, Antonio. Pois volveremos a falar. Moitísimas gracias, Toni. Un bo día. Un bo día para ti tamén. Vouche contar que nací nunha aldeiña galega, 4 casas e a parroquia, unha fonte, 4 leiras, no camiño de Santiago e no concello de Arzúa, rodeada de piñeiros arrolados pola lúa. Chorei por primeira vez nunha casiña pequena, chorei por primeira vez e abrín os ollos a vida moi contenta de ali nacer, e abrín os ollos a vida moi contenta de ali nacer. Gústame cantar llereda, gústame ser de Galicia, gústame cantar llereda, pero aínda máis me gusta ser daqui da Castañeda, pero aínda máis me gusta ser daqui da Castañeda. A miña aldea ten río, ten prados e carballeiras, castaños, millo, centeo e un ceu cheiño de estrelas. É unha virxen moi branquiña, pequeniña e feiticeira, a quen lle rezamos todos por nós e pola facenda. Chorei por primeira vez nunha casiña pequena, chorei por primeira vez e abrín os ollos a vida moi contenta de ali nacer, e abrín os ollos a vida moi contenta de ali nacer. Gústame cantar llereda, gústame ser de Galicia, gústame cantar llereda, pero aínda máis me gusta ser daqui da Castañeda, pero aínda máis me gusta ser daqui da Castañeda. En Barraca Punta de Rieles encuentra materiales de construcción y electrodomésticos de las mejores marcas. Barraca Punta de Rieles, de Eliseo Rivero, más de 60 años apoyando obras sociales. Camino Maldonado, kilómetro 13500, teléfono 2514-5769.
El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival. Soriano 929. Teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Miles de personas volveron a sair ás rúas en Galicia, en as cidades galegas, para reivindicar poder vivir no noso propio idioma. En Santiago tivo ademais componentes electorais a presencia de Ana Pontón do Bloque Nacionalista Galego e de Valentín González Formoso do Partido Socialista Obrero Español. Este ano a xente saiu á Alameda de Santiago para celebrar o Día das Letras Galegas. Ese mesmo día, precisamente, o 17, a Real Academia Galega sesionaba en Vilanova de Lourenzá, terra de Francisco del Riego, presidida por Víctor Fernández Feixane, que é o presidente da Real Academia Galega. Nese acto díxose que Paco del Riego era a luz entre as brétemas de Galicia. A lingua ten que estar presente en todo e para todo, dixo Marco Maceiras, que é presidente da Mesa pola Normalización Lingüística e voceiro da plataforma Queremos Galego. As estadísticas sociolingüísticas veñen deixando nos últimos anos cifras esterrecedoras. 1 de cada 4 rapaces de 15 anos declara que non se expresa en galego nunca. E por primeira vez na historia, o idioma galego deixou de ser lingua maioritaria da población de Galicia. Que lles parece? O colectivo Amigos dos Museos organizou un encontro na Coruña con o espazo Portas Abertas, donde se dou a coñecer o nome da figura merecedora do premio Pedra do Destino, vinculado ao patrimonio cultural de Galicia. O galardoado este ano foi o humorista gráfico ferrolán Ciro López, pola súa relevante contribución a espallar o humor galego. O traballo de Ciro abranque en moitas facetas, dende o conocido programa de radio Corre Carmela que chove, ata as súas caricaturas e viñetas na prensa, pero tamén estudos e ensaios sobre Castelao ou sobre o Quixote. Neste acto, Ciro, de 80 anos, presentou o seu libro A puta morte de Enqueridos ausentes, no que a morte, vista como un esqueleto, invita a xente que leva consigo a facer bailar o camiño do alén. En Peniche ainda sai, en Cabral hai boas mozas, en Peniche ainda sai, no Berbés non temos medo, porque somos moitas máis, porque somos moitas máis, ai la lelo, ai la lalo. Vaite, non me mires máis nena, neniña, rapaza máis feiticeira, non me mires. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Non me mires, neniña, non máis me mires. Ai la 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 la. Ai la la la. Que apresada mal beberé, non bebas ahogada presa, que apresada mal beberé, non bebas ahogada presa, que as pernas se poden ver, que as pernas se poden ver, ai la lelo, ai la lalo. Vaite, non me mires máis nena, neniña, rapaza máis feiticeira, non me mires. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Non me mires, neniña, non máis me mires. Ai la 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 la. Ai la la la. Cantai, neniñas, cantai,
Cantai, neniñas, cantai, que alegrai o mundo todo. E as que non cantan nin bailan, andan caindo co sono, andan caindo co sono. Ai la lelo, ai la lalo. Vaite, non me mires máis, nena, neniña, rapaza máis feiticeira, non me mires. Ai la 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 la, ai la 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 la. Non me mires, neniña, non máis me mires. Ai la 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 la, ai la la la. Amigos, temos dous comunicados da Xunta de Galicia. Como vostedes saben, esta audición está auspiciada pola Xunta de Galicia. Dous comunicados, pero empezamos por este porque o plazo de inscripción fina mañán, termina mañán. O programa conecta con Galicia para xóvenes. Xóvenes comprendidos en unha edade entre 16 e 17 anos que irán en dous turnos de 14 días, entre o 15 e o 28 de xulio e entre o 29 e o 11 de agosto. Vanse albergar en Gandarillo, e ali participan voluntarios da Consellería da Xuventude. O caso é que van intentar que conozcan o mar en Galicia e que conozcan tamén os rapaces a cultura do camiño. Este programa, xa saben que ten que ser haber nacido en Galicia ou ser descendentes de personas emigrantes galegos, ter a nacionalidade española, en fin, todos estes requisitos que require a Xunta de Galicia na súa delegación aquí en Montevideo. E despois temos outro programa, este xa vence o 16 de xunio, que ainda hai bastante tempo. Chámase o programa Conecta co Camiño, é outra cousa, Conecta co Camiño. Ten a finalidade de facilitar o contacto dos xóvenes galegos no exterior coa cultura e a xeografía galega nos camiños de Santiago. Está dirixido a xóvenes galegos ou descendentes, como outro caso, con nacionalidade española. Eso teñen que ter a nacionalidade española e con edades un pouquiño máis elevadas edades, entre 18 e 20 anos. Como lles dicía, o plazo vence o 16 de xunio. Outra comunicado que en este caso é o Centro Galego que o vindeiro domingo ten eleccións na súa sede social desde as 14 horas hasta as 19 horas. Preséntanse para eleccións, nas eleccións do Centro Galego, dúas listas. Unha que encabeza Ramón Lorenzo Pita e outra que encabeza Jorge Torres Cantalapiedra, actual presidente do CRE. Bueno, e agora sí, voulles comentar que o patronato da cultura galega, o venres 26, o venres próximo, que é o Día do Libro, como lles comentaba ao principio, o Obradoiro de Contacontos vai a facer un acto, unha actividade aí no patronato e invita a todas as persoas que queiran, todas as persoas que queiran, uruguayos ou galegos e galegos ou uruguayos, a asistir a esa actividade. Pero ademais o patronato, o Obradoiro de Contacontos do patronato, invita a vostedes a que podan contar un conto, unha historia, un relato, o que vostedes queiran. Pero trátase de xuntarse precisamente ese que é o Día do Libro. Eso vai ser o venres 26 ás 6:30 da tarde aí na sede do Patronato da Cultura Galega. A ver, temos para hoxe, sí, este está moi bueno. A Asociación de Amigos do Camiño de Santiago, xa a case esta hora, desde as 10 da mañán, van facer unha especie de peregrinaxe xacobeo que sale desde o mojón de planta de Cusa, José Añón, hasta aquí, a Plaza Galicia de Montevideo. Pode concurrir calquera. Salen agora ás 10 da mañán, desde o mojón da planta José Añón de Cusa, hasta aquí a ciudad, aí detrás do Solís, verdad? A Plaza de Galicia. Tamén para hoxe o 21 a 1:30 da tarde, despois de facer o recorrido do Camiño de Santiago, hai que comer. Entonces o Alma Galega invita a todos os que queiran a 1:30 da tarde a festexar os 69 anos de vida de sempre en Galicia. Será, como lles digo, a 6:30 da tarde en Blandengues 1522. E temos outra. O Día das Letras Galegas, tamén Alma Galega, vai no celebrar, a ver que día é,
que día é que celebra os días... O 27, O 27, Alma Galega celebra un recordo do Día das Letras Galegas. Bueno, este é todo o que temos agora por aquí, creo que non temos nada máis, pero recordade que o Venres prepare un contiño, unha anécdota, unha historiña que queiran contar e asistan aí no patronato a esa actividade que tan divinamente é tan simpático como é o Obradoiro de Contacontos que todos queremos e conocemos e invítanvos a que asistan a esa actividade pero que leven, se pode ser, non teñen obrigación de ir a contar a súa historia, de ir a contar algún conto que lle contaron, en fin, algunha lenda, un relato, todo eso o próximo venres 26 no Patronato da Cultura Galega. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Un meniño reboldeiro que fale na lingua vai, que suba os vexederos a froita verde roubou. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Un bello que dé consellos, un rostro de fume pan, que conte contos os nenos do cuco e do paspallón. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Un cantar de redención, un bello e novo cantar, que troque a desolación nun limpo e carborión. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Loco deixaime morrer entre dous regos queimado, cando veñan os solpores dos homeses famiados. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de La Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561 esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano
todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, vamos a comentar hoxe no noso corruncho a historia de unha muller, posiblemente unha historia que traspasou as fronteiras de Galicia, conocida en América, conocida en España, unha muller realmente encantadora, por así decirlo de alguna maneira. Era Pepa a Loba. Vamos a contar algo sobre esta muller. Realidad, fábula, lenda, fantasía. Existiría de verdade esta bandolera galega? Mentres non aparezcan máis documentos, non podemos afirmalo. Pero sempre quedará en Galicia a súa lenda. E cando unha galega se enfada, incluso hoxe, como é debido cando se enfada ben, inda se di aquilo de tranquila muller, pareces Pepa a Loba. Quen foi esta muller? Bueno, dicíase por aqueles tempos, camiñante, si queres andar seguro, o mesmo polo día que polo oscuro, ten para Pepa a Loba no teu fogar unha cama, unha besta e un bo xantar. Moi pouco se sabe dela, salvo que pola mención en unha carta de Concepción Arenal cando a bandolera estaba na cárcel. A súa figura convertiuse en un mito entre a realidade e a ficción, porque, como outros personaxes lexendarios, Pepa lideraba unha banda que roubaba a caciques e a curas para, a veces, repartilo entre os pobres. Famosa tamén era Antonio López Orbán, máis conocido como 5 libras, ou Pepe el Fino, ou Antonio Rodríguez Otero, que era Xan Quinto. Na época en que vivía Pepa Loba, deica a mediados de 1830, máis ou menos, as pousadas, os mesoneiros, os taberneiros, alternaban a venta de viño co oficio de contrabandista de alcahuetes e ladróns. O roubo de cepillos nas iglesias, asaltar as casas dos curas e os mercadeiros polos camiños estaban á orden do día. Pepa Loba, o seu lugar de nacemento, foi tema de debate, pero prevalece a tesis de que naceu en Pontevedra, precisamente en Couso da Moedo. Chamábase Josefa e era filla de nai solteira. A nai morreu en un parto produto dunha violación do propio pai de Pepa a Loba, que a nena tuvo que presenciar precisamente esa violación. A Pepa criou unha tía que se chamaba Dorinda, que a maltrataba, aunque outras fontes din que era un tío, que era carniceiro, e por si fora pouco o seu pai matou a seu propio irmán para quedarse cas súas posesións. Pero acusaron a rapaza, polo que pasou unha temporada na cárcel. Despois fuxiu disfrazada ca roupa do cura da prisión e xurou venganza. Ao saír da cárcel, logrou organizar unha banda de malhechores e o seu primeiro cometido foi matar o seu propio pai. Pasou a vida no monte. Era unha muller forte, atractiva, intelixente, que tuvo unha filla a que non criou ela porque non podía renunciar ao seu modo de vida. Convertiuse no terror dos curas e das monxas, e tamén en unha vengadora que asesinaba a ladróns, timadores e violadores, porque ela dicía: aquí non hai máis Pepa la Loba que va a vengar el agro gallego destos ladrones, larpeiros e larpertíns traficantes da honra allea. Entraba nos povos montado un cabalo negro, coa frente blanca, e era tan escurridiza das autoridades que non eran capaces de darlle caza. Unha noite presentouse en Ribadavia, en casa de certo usureiro matachín de porcos, e vendo tan pálido e tembloroso, contentouse con atizarlle un par de bofetadas e levarlle un bombín que foi vendido na feira de Maside para máis escarnio do truán. Conócese, sí, un expediente porque, sobre o ano 1866, o xuez Quiñones instruye unha causa contra ela en Cambados por roubar ao cura de Cea. Foi presa na cárcel de Santiago e dormía no mellor colchón, na mellor comida e vivía, era para ela e vestía como unha condesa. Actuou por Dozón, polas terras de Cee, de Carballiño, do Courel, Pontevedra e Mondoñedo, polo que se chegou a chegar que podría haber algunha máis muller que se dedicara a eso. Hai quen di que realmente as súas fechorías non foron tantas,
como lle dixeron a xente. De feito, un testimonio dunha tal Mariquita de Carballiño conta que lle prestaba diñeiro á loba porque parecíalle unha muller cumplidora e honrada e que lle devolvía con intereses. Pero miren por onde. En 1906 hai unha reseña na prensa argentina por unha pelexa en un tugurio, unha taberna desas de baixa esfera de Buenos Aires, entre unha muller chamada La Loba Chica, filla de Pepa Loba, co resultado de 2 mortos, entre eles o marido desta. E tamén hai referencias sobre a súa sobrinha, que tamén pasou unha larga temporada na cárcel en Santiago, pero confundírona varias veces con ser unha carterista da zona. Según a lenda, Pepa morreu no Hospital de Santiago. O seu nome trascendiu de tal maneira que anos despois se apodaban Pepa Lobas todas as mulleres de armas tomar. A súa máxima, home morto non fala, e nunca quixen nin quererei, e cando queira morrerei, definía a perfección deste personaxe, que, como lle dicía, existira ou non existira, está un pouco entre a realidade, a fábula e a lenda. Este foi o noso curruncho de hoxe. Vamos á música. Saludamos fervorosamente a Alma Galega que hoxe está festexando 69 anos de vida. E tamén saludamos a esa xente que está facendo este pequeno trayecto do Camiño de Santiago, invitados pola Asociación de Amigos do Camiño de Santiago desde o Mojón de Planta, aí en Cusa, de José Añón, o chamado Planta José Añón, hasta aquí a Plaza Galicia. Bueno, e recórdolles unha vez máis que o día 26, o grupo de Obradoiro do noso patronato vai a celebrar un ato aí ás 6:30 da tarde no patronato. Ven a contar a túa historia. Ven a contar o teu relato, un conto, todo o que queiras, e compárteo co grupo, con toda a xente do noso patronato. Tamén indico que os cursos, todos os cursos están marchando perfectamente no noso patronato. Aínda estás a tempo de inscribirte en algún deles.
vai aprender galego, aprender a tocar a pandereta, todo o que queiras. Hai moitísimos cursos, hasta de fotografía, en fin, por suposto, de idioma galego, todo o que ten que ver coa nosa terra. Isto é todo por hoxe. Volvemos o domingo, como sempre, ás 9 da mañán aquí en Sempre en Galicia. Comentaremos máis sobre a marcha das eleccións justamente ese domingo, porque cando son aquí as 9, son as 2 da tarde en Galicia. Claro, non sabremos os resultados todavía, pero vamos a ver se algunha noticia vai nos chegando. Que pasen ben, vamos a saludar ao operador que estuvo sempre atento ao noso que facer aquí dentro do estudio. Hasta o domingo que ven, amigos, que sexan moi felices, Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.